a excepción non é unha anomalía, a excepción non é unha disfunción, a excepción é unha técnica de goberno. Un Estado que está en descomposición e bota a dunha lógica que vella, a lógica das sociedades de soberanía que, que, non, que sempre estivo aí, sempre perviviu. Non? Sempre perviviu nos confins do Estado do Dereito e que reaparece cando é necesaria. Non? Eh, hai que na comparaba con o, con o Kraken, con o, a lula esa xigante da mitoloxía escandinava que está nos confins do océano e sube, e colle aos barcos e as tripulacións e as funde. Non? O estado de excepción funciona exactamente igual. Está latente polo océano, polo corpo social e sube. Pero a comparación, esta metáfora é boa porque eh, contan os, a mitoloxía escandinava que o craquen, o problema que, que lle supuña os e cando navegaban os barcos non era tanto os que atacaba directamente, senón que era tan grande que se confundía con illas e os barcos chocaban contra ela. Ou que cando se fundía creaba un remuño tan grande que aspiraba a, a outros barcos. A lógica é exactamente a mesma. O problema da excepcionalidade non é que se dirixa contra quem exerza violencia política, é que hai movimentos de contestación que teñan, non teñan nada que ver ca violencia, poden chocar é verse metidos nesas lóxicas. Porque cando se aplica a excepcionalidade penal, hai un remuño que absorbe a persoa que acaba de ser imputada por un dito de terrorismo, a súa familia, eh, aos seus coñecidos, a todo o seu movimento político.